O Concelleiro de Medio Natural presentou esta mañá, xunto cos comuneiros de Salcedo, unha grande área deportiva que se levará a cabo no monte desta localidade pontevedresa. Trátase dun espazo que ocupa 73.500 metros cadrados e que inclúe un campo de fútbol, aparcadoiro, pista de atletismo, circuito BMX, espazo de xogos, un campo de festa e unha carballeira. O proxecto está en redacción e a construción da primeira fase, o campo de fútbol e o aparcadoiro, comezará no vindeiro 2018. E para o que a nosa intención é comezar a levar, a poñer en marcha de cara a finais do do ano que ven. Dende logo, pola nosa banda, a intención política é facelo así, facelo canto antes. Así e todo, creemos que este é un proxecto que é moi ambicioso e que o obxectivo principal é o aproveitamento do monte tamén para o ocio, para o desfrute das persoas, das veciñas e veciños de Salcedo, de Pontevedra e de toda a comarca. A Asamblea de Comuneiros xa autorizou e comprometeuse con esta iniciativa que foi presentada hai días no Consello Parroquial de Salcedo, recibindo o apoio de todos os colectivos que o integran. Un proxecto que nos pensamos que ven a complementar o gran proxecto global que nós temos sobre o monte de San Martiño, donde se integraría, a parte deste complexo deportivo, se integraría un proxecto que temos nós, que é a construción de unha aldea neolítica e ese centro de interpretación, que serían dúas fases. Concretamente, a aldea neolítica está pendente de licencia aquí no Concello e sería desenvolvido pola Comunidade de Montes. O futuro campo de fútbol de Salcedo contará con 11.300 metros cadrados e cun aparcadoiro de 4.000 metros cadrados con capacidade para 137 vehículos. Este espazo dará servizo fundamentalmente ao Salcedo e a súa escuela de fútbol. O concelleiro Alberto Ubiña lembrou que este é o cuarto e agarda que definitivo proxecto para construir un novo campo de xogo na parroquia.